Non podo... Está xa? Bueno, empezo a falar eu de forma moi informal entre todos amigos e conocidos para darlle paso ao Óscar na presentación do seu libro. Podía dicir o que quixera que non... Ahora? Bueno, un saludo para a xente que está desde o móvil. Empezo falando eu nesta presentación do libro de Óscar. Agradecervos a todos por vir. Isto de quedar para o final facíame, de ser a última presentación, facíame bastante ilusión, porque sempre o millor é polo que se fai esperar, a guinda do pastel e todo isto. E nada, un par de cousas antes de darlle paso ao Óscar. Vai ser unha presentación así un pouco petit comité familiar, donde, aproveitando o meu conocemento xa do libro, aproveitamos para facer unhas preguntas e que Óscar se explique un pouco e xustifique partes do libro que ao mellor non entendemos moi ben. Por un lado, agradecer a Óscar que me invitara a min para ser o seu presentador. Facime un pouco de ilusión porque me vexo reflejado para mal na súa publicación, porque el sí que foi capaz de dar o salto de convertir unha tesis en libro, cousa que eu intentei durante un día, vin que iba a ser un traballo brutal e por eso quedoume a miña tesis sin pasar a libro. E por outro lado, xa facendo a primeira pregunta a Óscar, o libro que se chama O cronista imposible, a obra periodística de Venceslao Fernández Flórez, dentro duns cadernos de cine e cultura española do século XX, sendo ademais un ensaio, estaba claro que a finalidade non era ter moitas ventas nin ser un bestseller, non, Óscar? Oye, a ver para o ano que ven que me chegan os royalties, igual me forro, non? Eu ademais non son, teño que confesalo, non son un lector potencial de ensaios. Gústame máis outro tipo de libros, gústame máis a novela negra, por exemplo. Entón, nunca me imaginei escribindo como primeiro libro un ensaio. Hai ensaios lóxicamente maravillosos, algúns deles que os tiven que ler para facer este traballo, pero este libro xorde da oportunidade que me dá a tese de doutoramento. Fixen a tese de doutoramento sobre Venceslao Fernández Flórez, que é un autor moi coñecido no seu día, era un bestseller non tan coñecido hoxe, e despois de presentar a tese, pois tive a gran sorte que, como o presidente do tribunal e tamén o presidente da Fundación Venceslao Fernández Flórez, díxome que che parecería se faz un libro resumido da tese, contando aquí algunhas cousiñas. É un encantado da vida, porque ademais me metín como meta intentar publicar un libro antes dos 40 e 2 meses e pico antes dos 40 pois apareceu este libro, así que eu super agradecido á Fundación Venceslao. Bueno, logo, a motivación que a mí me faltou para dar o salto de convertir unha tesis, bueno, decilo que a miña tesis era de mestrado e de doutoramento, que agora é doutor en periodismo, esa motivación, cal foi realmente? A deste libro realmente foi botar unha man á Fundación, que o escriben de forma altruista. Fun ali traballar moitas tardes á Fundación, a consultar material de Venceslao, e indo ali, pois, ao final acabo descubrindo o que pasa a moitas asociacións e entidades culturais de Galicia, que viven un pouco en precario e viven sobre todo gracias ao traballo particular de persoas, de veciños que tiran para adiante. Neste caso concreto, pois de Alicia e de Teresa, que son ali veciñas de Cecebre, que incluso, bueno, te acabas enterando de historias como que teñen que pagar do seu propio peto a luz da Fundación. Despois tamén ves que a Fundación Venceslao non é só a catalizadora da obra de Venceslao, senón que é un eixo cultural da zona, porque ali organizan magostos, ali organizan o Nadal, ali teñen grupos de teatro, ali fan actividades deportivas.
Entonces, bueno, é maravilloso ver que nun sitio tan pequeno como Cecebre hai isto, dache un pouco de pena que teñan que andar sobrevivindo. E unha vez que me propoñen o tema, eu digo, oye, que quero colaborar coa Fundación e quero dar tamén a coñecer a figura de Venceslao, tan coñecido no seu día e hoxe tan esquecida. Bueno, así antes de empezar a falar un pouco do libro en concreto, gustaríame quitar un par de temas que xa que me fixe un pouco a encerrona de invitarme a ser o seu presentador, pois, máis sabendo que Óscar non é unha persona que lle guste moito falar da súa vida privada, preguntarlle, bueno, se o contesta, ademais, estando aquí seu pai, a ver se non metemos a pata, que eu entereime de que estaba facendo un doutoramento cando nos contou que o botaron do doutoramento. Non sei se podes ir á vista do seu pai, non sei se chamaron a casa a dicirlle que se estaba portando mal na clase, ou non sei cal foi un pouco o motivo, non sei se podes contalo aquí. Nunca me expulsaron nin da escola nin do instituto e expulsame da universidade. Isto é real. Acabei a universidade no 2002, despois fixen a tesiña, o que se chama o diploma de estudos avanzados, e fixen unha tesiña sobre Venceslao. A partir de aí, o que fixen foi apuntarme na época do doutoramento, empecé en Coruña cunha bolsa, a partir de aí empecé a traballar, e que é o que pasa? Pois que ao final o traballo che absorbe e a tese, pois, vas tirando aos poucos. Que significa tirar aos poucos? Pois basicamente os sábados ou cando teño un oco, pois vou lendo, vou fotocopiando, e como a matrícula do doutoramento non era moito, pois funa renovando. Que pasa? Que pasou moito tempo e o programa de doutoramento cambiou. E así como antes non había un límite para que sacaras a tese, pois no novo programa danche un prazo máximo de 3 anos. Polo visto, diz que me mandaron un aviso, en plan, oye, que agora te tedes que peñar as pilas. Eu non me enterei, pero sí que me enterei cando me chegou a carta da universidade dicindo estás expulsado do programa de doutoramento da tese. Entón, claro, que pasara? Que xusto levaba un par de anos que espabilara e me puxera as pilas. E xusto cando me chega a carta xa tiña acabado de redactar. E digo, a ver, se me expulsas un ano antes, pois non pasa nada. Pero xusto me expulsas cando está escrita, pois é un pouco faena. Entón, chamo ao director da miña tese, a Víctor Freixanes, o actual director presidente da Real Academia Galega, e digo, Víctor, que me pasa isto? Entón, dime, mira, o primeiro que faz é basta a imprenta, imprimes a tese e métela no rexistro. Diz que non se poden expulsar porque a tese escrita. Digo, pois, alabou, entón, vou ca tese, no registro mírame así, en plan, oi, pero por registro meterche todo isto non ten sentido. Vamos a facer a fotocopia da portada. Meteme a fotocopia da portada, despois vou a facultad. Na facultad, a verdade que se portaron moi ben e se botaron eles mesmos a culpa. En plan, oi, pois, dixeronme que aquilo estaba automatizado, que me tuvera que chegar un aviso sí ou sí. Eu, a verdade, non son consciente, pero como que se botaron a eles a culpa e por sorte no 2017 puiden presentar a tese, pero como digo, entre que empecé o programa pasaron máis de 10 anos que houve altos e baixos, claro, tamén ver tanto material en determinados momentos de Venceslao acabache agobiando, e con Venceslao eu tamén tuve unha época de amor, odio, de altos a baixos, pero bueno, que xa digo que cando a tiña escrita, pois expúlsame. Bueno, pois podo dicir que me expulsara. Bueno, xa que estamos aí tan optimista para falar destas cousas, tamén podes contar outra cousa que me enterei así medio de rebote, que estuvo a punto de non publicarse o libro tamén. Estás a punto de que che botaron o doutoramento cando tiñas o doutoramento escrito, estuveron a punto de non publicarse o libro cando tiñas o libro escrito. Sí, bueno, isto non o debería contar, sobre todo porque, claro, pensé que vamos ser dos, pero como se transmite por YouTube, digo, non vai a haber alguén. E sobre todo porque teño un gran cariño a Fundación Venceslao, que quen me publicou o libro. O que pasou foi simplemente que me propuxeron publicar o libro, e o que quería era facer algo diferente. Entón, non quería que fora un traballo académico, que soara a tese de doutoramento,
senón que o que quería era facer algo sinxelo, diferente. Curiosamente chegara nese momento ás miñas mans un libro que se titula HHHH, 4Hs, que son as siglas de O cerebro de Hitler, chamase Himmler. É un libro superinteresante, parece un ensaio, novela, conta a historia dos paracaidistas que van a Praga a intentar matar precisamente a Himmler. Está escrito en primeira persoa, pero non destes paracaidistas, non é a primeira persoa dun destes protagonistas, senón é a primeira persoa do autor que vai contando como se documenta, como ve películas. Bueno, a verdade é que me gustou o ton. Digo, pois, quero sacar todo o ton académico a este libro, quero facer algo diferente, sinxelo. Sobre todo, quen pensaba a hora de escribir era no meu pai, porque meu pai leu unha tese de doutoramento, fixo ese esforzo, había cousas, lóxicamente, que lle costaban, e digo, bueno, pues, quero sacar algo que poida entender todo o mundo. Saquei en primeira persoa, é unha especie de diálogo con Venceslao, porque ao final, cando estás tanto tempo traballando unha figura, pues, faste preguntas, parece que falas con Venceslao, xa digo que tuvo esa relación de amor-odio. Incluso son ás veces impertinente, un pouco chulo, macarra, uso un tono moi coloquial. E digo, bueno, pues isto non é o típico ensaio. E digo, non sei se terá algún problema a Fundación. Entón, que fixen? Cando escriben 50 páxinas, mandei yo a Fundación. E dixeronme que non había ningún problema. Entón, eu non sei se realmente o leran ou non, que cando estaba a punto tamén de acabar o libro, pois dimen, queremos que a mellor que lle deas outro ton a publicación, que sea máis ensaio. E teño que recoñecer que xa que levaba todo o traballo pasado, digo, claro, nestas últimas 100 páxinas non é nada diferente con respecto aos 50. Entonces, eu creo que ten que ir así, porque nun primeiro momento me dixechedes que debía de ir así. Igual non acertei, igual é un ensaio fallido, pero cando acabei de ler, cando acabei de escribir, de yo a ler meu pai, e meu pai dixo que sí que o entendía. Entón digo, pois mira, o primeiro lector para min era meu pai, e con eso eu xa quedei contento e máis que satisfeito, e por sorte, como digo, puiden presentar a tese na universidade, e a Fundación tamén me publicou o libro. Todo de penalti no último minuto. Sí, sí. Bueno, imos falar un pouquiño do libro, vou facer un par de preguntas sobre o libro, e para darlle paso a que nos explique realmente quen era Venceslao Fernández Flórez, comentar unha anécdota miña que foi que conocín a Óscar e máis a Venceslao no mesmo ano, aínda que si teño que reconocer que eu non me acordaba. Eu son moi malo para os nombres e para os títulos e para todo isto. En clase, se non recordo mal, de lengua de Carril, mandaron ler un libro que eu non me acordaba do autor, e agora, gracias a reler aquí a Óscar, pois dime de conta que nos conoceremos o mismo ano. Non sei se podes explicarnos quen era Venceslao. Sí, pois xusto teño aquí o libro, o primeiro de BUP, que era daquela lectura obligatoria, que é El bosque animado. Eu teño que recoñecer que tampouco me acordaba de Venceslao, pero acordábame do libro. E Venceslao, no seu día, xe non é un autor do que se acorde moita xente, pero era un bestseller como pode ser hoxe en día Pérez Reverte ou Dolores Redondo. Como anécdota tamén para que vexas, lín creo que o ano pasado o epistolario de Manuel Antonio, e Manuel Antonio contaba que nas lecturas que levaba no barco un deles era un dos libros de Venceslao. Este ano que foi o de as letras galegas, que lle dedicaron a Florencio Delgado Gurriarán, se non me tinha pata co apelido, pois lín unha antoloxía poética de Florencio, e recompilaba un cuestionario que fixeran a varios autores, entre eles a Florencio, que cales eran as súas lecturas ou autores, e Florencio comentaba que un dos autores que tamén lía era a Venceslao Fernández Flórez, para que se vexa un pouco o alcance que tiña Venceslao no seu día, que non era precisamente un autor menor. Bueno, realmente o libro é a obra periodística de Venceslao, pero por explicarnos, aclararnos ao resto, Venceslao era xornalista ou escritor? Antes compareino con Reverte, sería algo parecido. Reverte é xornalista, pero moita xente coñeceo
polas columnas que escribe no XL semanal os domingos. Que lle pasaba a Venceslao? Venceslao gañaba pasta da prensa, das súas columnas, pero a Venceslao non lle gustaba que o consideraran xornalista, el considerábase escritor. Entonces, para resumir así a trayectoria un pouco de Venceslao, contar 4 pinceladas del, pues en primer lugar decir que pues era un coruñés que con 15 anos pues que lle morreu o pai, que se ten que facer cargo da familia, empezou traballando de xornalista de forma moi humilde, vai crecendo pouco a pouco, nun momento dado vai a Madrid a intentar conseguir fortuna e acaba conseguindo fortuna ata o punto de que sustitue a Azorín no ABC, o ABC é o xornal máis lido no momento, e acaba facendo as crónicas parlamentarias máis lidas en España. Convírtese nun bestseller, acaba sendo membro da Real Academia Española da Lingua, é un dos autores máis adaptados ao cine en España. Neste libro que saiu este ano hai algúns dos cartéis das súas películas, unha das súas máis coñecidas, El bosque animado, protagonizada por Alfredo Landa, pero aquí podemos ver pues, películas protagonizadas por exemplo, Fernando Fernán Gómez, que fixo varias basadas nas súas novelas, outra de Amparo Muñoz, e que hai moitísimas películas basadas na súa obra. Comentar que, a nivel político el foi variando, era un tío moi de dereitas, escribía en castelán, pero foi un dos membros iniciais das Irmandades da Fala, estuvo pelexando porque no franquismo se recoñecera o galego como lingua oficial. Despois, a nivel persoal, pois, claro, ten unha vida moi curiosa porque el mantén a familia como o maior dos irmáns, levas a toda a familia a Madrid, os irmáns viven por aí para el, ata o punto de que son casi os seus secretarios, a nai vive ata moi maior, morre poucos anos antes ca el é un tío, físicamente non é o tío máis agraciado, pero é un tío que é como un dandy, vai sempre vestido elegantemente, con sombreiro, perfumado, super peinado, leva unha boa vida, vive coa familia, como digo, pero despois tamén ten as súas amigas, e incluso ten un fillo por aí que non recoñece. Cando morre, a familia cheganlle facturas de pisos onde ten as súas queridas e demais. Despois, como dato curioso, unha cosa que a mí me chama moita atención, sempre protexeu moito a súa idade. El quería escapar de modas, non quería que o encasillaran en determinado momento, que dixeran que era maior para escribir, e cando morre, pois ni sequera o ABC sabe que anos ten, en que ano naceu. É unha cousa que me parece super curiosa, porque todos daban anos aproximados, pero ningún acertaba. Depois deste repaso que nos faz bastante biográfico, pode dar a sensación, o que pasa, como lín o libro, podelo aclarar, realmente non é unha biografía ao uso o libro, non? Non é unha biografía, xa dixen que Óscar, disculpa. Señor, aquí non se pode fumar. Se queres fumar, vais. E se pode chamar a policía do campo. Espera. Lamento a situación, pero desgraciadamente non somos donos do comportamento. Richie. Ven para baixo. Estou a fumar. Ven para baixo. Vai ser musical e vai ser texto por outro lado.
Xavi, fai unha foto aquí, tipo un foto fora. Cada unha fora de ver. Chao, chao. Espera, no. Eu non vou parar. Estas son as ventaxas de contar con un bo presentador que serves para todo. É que ao final iba a armar un follón así pola rúa, sempre se intente levar. Bueno, non sei se estabas explicando se o libro era ou non unha biografía, pero, bueno, por meternos un pouco no personaje, ainda que xa acabas de facer un repaso bastante de curiosidades del, podías explicarnos un pouco desde un punto de vista actual como se podría describir ao autor, ao personaje neste punto, porque parece que incluso é máis personaje que autor en algún momento. Se nos podrías explicar desde un punto de vista actual para poder comprendelo día de hoxe. Sí, o libro non é biografía, o libro é ensaio. Venceslao sempre se pon en moitos manuais de xornalismo como o referente das crónicas políticas. Curiosamente, nos 4 anos de carreira nunca escoitei falar a ningún profesor de Venceslao. Entón, para mí foi unha sorpresa cando na época de facer a tesiña, despois a tese, o director me propón traballar sobre Venceslao. Propúxome, falei antes de Reverte, eu tiña unha obsesión na adolescencia con Reverte, co Capitán a la Triste e tal, entón quería facer algo sobre xornalismo e literatura. E o meu director díxome, non, estaría ben que fixera sobre un autor galego, dame igual que escriba en castelán, pero entón grandes firmas galegas que tivemos a nivel nacional, pois podría che falar de Cela ou Venceslao. Entón, con Cela asusteime, e Venceslao coñecía o Bosque Animao, pero non sabía toda esa faceta e traballo xornalístico. Na presentación que fixera en xaneiro no auditorio, comentara que se tuvera que presentar a Venceslao a un chaval, pois hoxe en día compararía case como un influencer. Un influencer é alguén que ten moitos seguidores. Venceslao tiña moitos lectores gracias ao medio de comunicación de masas daquela, a pesar do alto nivel de analfabetismo que había, que era a prensa escrita. Os influencers publican moito nas redes sociais. Venceslao facía a través das súas columnas, publicaba moitísimo, ten unha produción xornalística enorme, e Venceslao o que facía chegaba. Volvo a repetir a anécdota que contara aquí no auditorio, porque é que é unha anécdota que me encanta, que creo que é moi representativa. Hoxe en día, se alguén se mete co caldo galego ou se mete cos pementos de Padrón, pois todos os galegos nas redes sociais iríamos a insultar a esa persoa. Pois nunha das crónicas Venceslao dixo que a paella valenciana que lle parecía sosa. E que pasou, afortunadamente, hoxe en día non existe Twitter para que o poñan a parir, senón que o que dixeron é, mira, hai aquí unha gran oportunidade para convencer a Venceslao do contrario. E a Asociación da Prensa, co apoio dos hosteleiros da Comunidade Valenciana, invitárono durante unha semana a ir comer arroces. Ti non probaches unha paella de verdad, vente aquí. E o que pasaba era que nos restaurantes colgaba un cartel que decía: deste arroz comerá hoy don Venceslao Fernández Flórez. Unha das súas crónicas fala de Alicante, la Casa de la Primavera, tanto gusta en Alicante ese lema que yo compran como lema turístico,
e co tempo acabano convertendo a Venceslao en fillo adoptivo da provincia de Alacante, non? En plan, alguén fala mal da paella e acaban convertindo en fillo adoptivo. Pois isto é a maxia que ten Venceslao e que ten a prensa e que ten a súa figura como influencer. Hai aquí unha cita que tamén me fai moita gracia, porque tamén dicía que recibía moitas cartas de xente que insultaban, vale? Non insultaban a través de Twitter, pero sí que recibía cartas que dicía que él realmente non escribía o que pensaba, senón que escribía o que pensaba Torcuato Luca de Tena, que era o director do ABC. Entón, nunha das crónicas, fala disto, que Torcuato Luca de Tena, que a xente pensa que o chama ao seu despacho e enseña un billete de 25 pesetas, e lle di, oye, vas a escribir hoxe sobre isto. E el di, no, rujo echando chispas por los ojos. Sea usted amable, insiste el director, sustituyendo el billete de 25 por otro de 50. Jamás, bramó. Medítelo usted, amigo mío, aconseja mostrando otro papelito de 20 duros. Pero mire usted qué, ¿por qué no se convence? Enseña 2 billetes más. Hasta que llega un punto en que me precipito sobre los vales con alegres gritos de «Tiene usted más razón que un santo» y corro a pergeñar la crónica. Que eso pasa hoxe tamén en día, ¿no? Que moitos xornalistas ou cronistas que tachan un pouco de vendidos, e Venceslao ironizaba sobre este tema, pero lonxe disto o seu poder ou a súa influencia era enorme como cronista. Comentaste aquí un par de viaxes que fixo a Valencia e Alicante. Eu, bueno, como insisto, xa lín o libro, xa é moito a atención cando fala de Coruña, que ele era de Coruña, que ademais vendo ese capítulo ves a actitud crítica completamente del, crítica irónica, simpática, bueno, hai a súa propia personalidade. Aproveitando que, bueno, vos tamén vivides ora en Coruña, tiña que preguntar sí ou sí si ti te consideras tripulación ou pasaxe dentro de Coruña. Bueno, que lle expliques a xente o motivo. Estaría ben ser pasaxe sempre. El dicía que Coruña era como unha cidade de barco, non? Aparte, Coruña é unha especie de península, ten o paseo ao redor, entón acabas volvendo case ata a praza de Pontevedra, que aí o centro. Entón dicía que pola mañá, pola tarde, pola noite a xente a que se dedicaba a pasear e a falar, e despois iba ás súas casas, que eran como camarote, basicamente a dormir e a cambiarse. Despois tamén había a tripulación, que a tripulación, ao igual que nun barco, pois está igual na sala de máquinas, pero non se ve. Entón, que pasa en Coruña? Pois que non se sabe que traballa a xente, porque en Coruña, a diferencia de Vigo, por exemplo, non hai barcos. Entón, que Coruña era unha cidade para pasear. Incluso agora que estamos no verán, el ironiza co tema do tempo, que en Coruña hai un premio para aquela persoa que consiga suar en pleno mes de agosto, porque ali a temperatura nunca é demasiado boa. El é moi coruñés, no sentido que contaba antes que el é moi dandy, que lle gusta ir moi arreglado. El ia aos casinos, el fumaba en boquilla, el tomaba os seus whiskies, tiña chofer cando chega a guerra, levanlle o coche, e a partir de aí chamanlle o coche Mambrú, polo tema de Mambrú se foi a guerra. Pois e tamén é moi coruñés porque aquí no libro conto ou intento resumir varias viaxes que el fai, e a ele gustalle moito viaxar en barco, e aí vese que el é unha persoa con recursos, con capacidade, porque se fai viaxes de un mes, que irte un mes en barco hoxe en día, bueno, tens que ter pasta e tens que ter xa tempo. El aproveita ese tempo para escribir, porque todo acaba convertindo ou intenta convertir en libro ou en crónicas. Pero vaxe, por exemplo, ata Cuba desde España, empeza contando, bueno, como é partir desde Vigo, toda a xente que emigra, como son as despedidas. Conta tamén cousiñas de Cuba, vaise aos fiordos noruegos en barco. Bueno, aquí ten multitudes de viaxes e hai moitas máis que non puiden recoller. Pero curiosamente, el, por exemplo, critica a xente que viaxa en avión, di que eso non é viaxar, porque viaxas con presa. E incluso el
critica o que se chama o turismo de masas, ¿no? El que ao final é un privilexiado que ten esa capacidade, pues acaba criticando certas actitudes que tamén se ven certas crónicas que repite porque tamén vai aos típicos sitios. Entón, nese sentido, el aí sí que se ve que é máis pasaxe puro coruñés. Realmente, a forma que tes de describilo, estás describindo un influencer, un instagramer actual. Vese que era un adiantado, ainda que dixes antes que era de dereitas bastante cerrado e tal, tiña unhas ideas adiantadas ao seu tempo bastante exageradas, ademais, non? Sí, él non sei se veía un pouco futuro, pero dicía Fernán Gómez que él era un tío moi de dereitas, pero con unhas ideas moi de esquerdas. Vale, hai máis de 100 anos escribía a favor do divorcio en España, dicía que se había malos tratos, se non había boa convivencia, pois que non tiña sentido que a muller e o home seguían vivindo xuntos. Nunha España, recordemos, tan conservadora e tan católica ou religiosa. Chamoume moito a atención encontrar unha crónica onde está a favor, por así dicilo, da eutanasia, non utiliza esa palabra, pero si tamén di que cando hai sufrimento, cando a vida da persona, que non ten sentido alongar esa agonía. É un animalista, fala multitud de veces a favor dos animais, contra o abandono, nas crónicas taurinas tamén se ve, aboga a favor da igualdade dos dereitos entre o home e a muller. Despois xa a nivel xornalístico, claro, sorprende hai máis de 100 anos ver que el di que se tivera un xornal contrataría un crítico para catar manjares, ou que son críticas gastronómicas que hoxe en día existen. É unha década antes de que empezara o cine sonoro. El extrañase de que haxa críticos de teatro e que non haxa críticos cinematográficos, que para ele o cine era moito máis avanzado que o teatro, e co tempo ele incluso se convirteu en crítico cinematográfico. Entón, sí que é sorprendente ver como, repito, ano 1915, 1920, ten unha serie de crónicas que son moi avanzadas en un contexto, sobre todo, estas ideas tan progresistas, tan contrario, é tan difícil a hora de comunicar certas ideas como pode ser o tema do divorcio. O que me chamou a atención con este punto que acabas de falar, ou co punto de Coruña, ele sempre conta todo isto unha perspectiva bastante humorística, non? E polo que tamén falaste anteriormente, como un actual influencer. Eu cando estaba lendo o libro, a mí recordábame un pouco, ahora corrígeme ti ou comparte ti a túa opinión, a mí recordaba un pouco este tipo de periodismo que hai ahora, tipo o programa de Évole, Caiga quen caiga, que sempre quitan temas bastante serios, como el falaba de toros, de fútbol, do Congreso ou así, quitan temas bastante serios, pero desde un punto de vista humorístico. Non sei se pouco encaminhado ca idea. Sí, a mí sobre todo o que máis me sorprende de Venceslao é esa capacidade de sacarlle punta a todo a través do humor, porque ao final a política é un tema moi gris, o fútbol, bueno, é un tema que desata determinadas paixóns, os touros tamén é un tema que desata determinadas paixóns, e el pois intenta sempre tirar do humor. Aquí non a teño marcada, pero estaba recordando unha crónica onde realmente non é unha crónica, senón que é unha especie de nota aclaratoria onde o redactor xefe do ABC o que fai é pedir disculpas porque ese día non pode sair a crónica habitual de Venceslao, porque Venceslao lle mandou 7 cuartillas en blanco, sen nada, sen texto. Entón o redactor xefe chama a Venceslao e dille, pero volveche este tolo, por que non mandaches nada? Entón di, como que non mandei nada? Está aí todo, pero se aquí non hai nada escrito. A mí mandásteme ir cubrir unha sesión secreta no Parlamento, entón o que fago é unha crónica secreta. Entón aí está todo recollido, sabes? Entón ten este tipo de xinalidades. E o título tamén de O cronista imposible vai
por ese lado, porque a mí me parece imposible que naquel momento, por exemplo, un antitaurino pois sacara crónicas taurinas, ou alguén que está en contra do fútbol pois que sacara crónicas taurinas, e que os medios lle deran paso, e que el recurrira, el usa o humor como un medio para lanzar certas mensaxes, algunhas veces de forma máis suave, algunhas veces de forma máis abrupta, pero o humor para el sempre é un recurso para a súa mensaxe. Cree que chega máis a risa que, por exemplo, o pranto, o choro. Sí, bueno, de feito, aquí tes un capítulo que para min é genial, do mellor que tes no... Bueno, o que a mí máis me gustou, que telo dedicado ao fútbol, titúlalo Pelotas, e para mí realmente casi lendo este capítulo casi como ler un resumen de todo o libro, porque ves claramente as atitudes e a forma de ser deste personaje, que eu chamo moito ese personaje porque parece como que el creaba ese personaje para que vieran os demais, non? Claro, el, como acaba de dicir Óscar, foi cronista deportivo durante unha temporada, deportivo non, de fútbol, realmente, solamente de fútbol. Non sei se a día de hoxe encaixaría en este tipo de cronistas deportivos que salen en Carrusel Deportivo, en Jugones ou en este tipo de programas. Eu creo que era un programa deses, como ele era un tipo moi cachondo, pois que o pasaría ben, pero é certo que a él igual o que lle faltaría é esa paixón coa que estes cronistas viven, no, determinados partidos ou determinados momentos, porque el no fondo o que fai é rirse do fútbol. Xa cando presentan a hora de escribir as crónicas futbolísticas, pois é o que di é que só asistirá unha vez na súa vida a un partido de fútbol. O primeiro que vai ao Estadio Metropolitano do Atlético de Madrid, ve ese campo verde tan grande, e o primeiro que pensa é, jolín, pois, que van estarían aquí facendo 10 ou 12 vacas. Para ele é como unha situación surrealista, é unha das citas a mí que máis me gusta, é como describe, eu imagino-me hoxe en día a saída dun locutor deportivo dos xogadores ao terreo de fútbol, dando esa emoción, esa intensidade, ¿no? Como, bueno, van aquí uns gladiadores dispostos a morrer, e ves como escribe él, ¿no? La aparición de los equipos en el campo traerá al recuerdo la salida de los niños de una escuela. Surgen como contentos con sus blusitas de colores y sus pantaloncitos cortos y se diseminan con breves carreras. Está ridiculizando, para él é un pouco un momento risible, non? Para él non ten esa emoción, incluso compara o fútbol co seu elemento central, que é a pelota, que di que, claro, ten a parte de fora, que eso sería a superficie, pero realmente para él é como o interior, o aire, está vacío. Como no caso dos touros, por exemplo, el chega a dicir que a sociedade española terá evolucionado moito cando se aparezan os touros, e no caso do fútbol, pois que di que la pasión futbolística es un acento colocado en alguna sílaba de la decadencia de nuestro siglo, como antes en la de Roma y aún antes en la de Grecia, con otros y diversos deportes. Vale, él parecía que denostaba o deporte un montón, que che alineaba as baixas pasións que xeraban, non lle gustaban máis. Tamén como unha das anécdotas, pois el conta que vai ver un partido do Celta e o Celta perde, e dicía, ese día recibí moitos pésames, todo o mundo me chamaba, dicía, sinto moito, sabes? El como se perdera él. El como que se sentía mal galego ou mal celta, porque el non sentía esa pérdida do partido, non entristecía tanto. Bueno, aquí neste capítulo, como comentaba, a mí faixeme como un pequeno resumen do libro en este propio capítulo. Lendo así calquera frase, hai como bastante chicha por detrás. De feito, hai un momento que, como no medio da nada, chega a falar que o Deportivo e o Coruña eran rivales aférrimos,
que incluso os directivos do Deportivo non permitían aos xogadores xogar contra o Coruña, porque había tal tensión na ciudad que había conflitos e tal, acababan xogando os xogadores contra os do Deportivo contra os do Coruña de forma clandestina. Claro, o cal tuven que parar de ler o libro, estar buscando información, porque eu non sabía nada deso, que son bastante seguidor de fútbol. Non sei se a ti che pasou un pouco tamén o mismo, que se abristes varias carpetas, ou cantas carpetas abristes, se abristes alguna, mentre estabas facendo esta tesis ou este libro, para futuras investigacións. Non sei se che pasou como a mí, tú haces que parar en algún momento ou tes algún traballo apartado en base a esta investigación. No, de momento Venceslao xa tuve bastante, deixo aí aparcado, pero isto que comentas é curioso, pero a Fundación Venceslao ten unha revista que se chama A Bolboreta, e houve unha persoa que ten aí un traballo precisamente falando do Deportivo da Coruña e da rivalidade que efectivamente as aficións acababan tirándose pedras uns aficionados a outros. Era moito Cristo que se montaba. A mí sí que me pasaba que, claro, ás veces Venceslao comentaba cousas que a mí me xeraban curiosidade e tiña que acabar lendo outros libros ou buscando información. Xurdiume sobre todo no tema da República, pois lín bastantes cousas tamén relacionadas ca Guerra Civil, porque aí é cando hai un momento de inflexión con respecto ao punto de vista político de Venceslao. Venceslao acaba pasando a parte propagandística franquista, ao aparato de prensa franquista, publica crónicas en Portugal, publica crónicas en Sudamérica, conta momentos moi duros para él cando estaba escondido en Madrid, porque estaban buscando republicanos, seguramente para darlle o paseo, porque ele escribía no ABC, Diario Monárquico. Un desos momentos duros é, por exemplo, cando di que publicaron varias veces a súa morte varios xornais republicanos, iso que chegara a súa familia. Entón, claro, a súa familia como que se entristecera. Entón, eu intentei buscar, non atopei nada relacionado con iso. Hai outro momento onde el, por exemplo, sí que conta a través dunha serie de peripecias acaba abandonando a España republicana en coche a través de Cataluña, chegando a Francia, e de que hai un periódico republicano que publica que xusto na fronteira que os republicanos o atraparon. Entón, que os periódicos que din, ese periódico que publica que lle deben de dar un escarmento, unha lección. Atopei algo, non exactamente iso, pero sí que atopei algo. A partir de aquí, pues li un libro estupendo e maravilloso que se titula Los libros y las armas, de Andrés Trapiello, onde conta toda a propaganda durante a Guerra Civil, tanto do bando republicano como dos franquistas, como hai unha serie de escritores que son amigos durante a República, que se acaban enfrentando, xente que é comunista que se acaba pasando ao bando franquista, ao revés, xente que ten que exiliarse, as técnicas de propaganda. Pois ese libro maravilloume. Despois houve outra etapa que me interesou moito, que para min foi sorpresa, que era coñecer que Venceslao pertencía ás Irmandades da Fala. Aí, por exemplo, acabei lendo a Justo Beramendi, que ten un libro tamén que se chama Galicia de provincia a nación, onde é un libro tocho, pero de vez en cando vai metendo aí a Venceslao. Entonces ves que realmente isto que publica algunha xente, que Venceslao era galeguista, pois sí que é verdade que hai estudos que documentan. E despois é verdade que hai moitos frentes abertos, pero había que centrarme, senón corría o risco de non poder presentar a tese de que realmente me expulsara. Bueno, xa investigastes bastante. De feito, no teu traballo de búsquedas das súas crónicas, chegas a topar que o libro máis famoso polo que nos conocemos, que seguramente todos conocen, que é o Bosque Animado,
xa estaban publicadas varios dos seus capítulos en columnas do ABC. Encontraste isto durante o teu traballo, non? Si, é un tronca tamén ca faceta literaria de Venceslao, e despois tamén ves un pouco que a labor dos comentaristas ou dos que facemos ensaio é ás veces tamén un pouco risible. E digo porque hai traballos sobre o bosque animado que din que se nota que a base sobre a que está escrito que é despois da Segunda Guerra Mundial, por determinados conflitos. Eso non ten nada que ver, porque isto está escrito en 1924, polo menos a base, durante a época de Primo de Rivera. Venceslao non pode escribir sobre política, que fai? Bueno, pois vou escribir sobre esta de veraneiro na súa casa de Cecebre e pois escribir sobre a fraga de Cecebre. Hai unha serie de crónicas que son a alma deste libro del bosque animado. Aquí, nesas crónicas, por exemplo, xa aparece Fendetestas, ese campesiño que di, oye, pois estou mal vivindo, pois vanme ir mellor irme ao monte de bandoleiro a atracar a xente. Bueno, pois aí no ABC aparece Fendetestas, xa aparecen tamén os animais falando, as historias que son medio fábulas, que tamén son un tema central do bosque animado. Eu estou convencido, antes falarme isto dos frentes que podías investigar, estou convencido que hai moitos outros libros que seguramente naceron antes nas columnas que non como novela. Entón, isto xa sería para outro futuro investigador. Eu de momento a Venceslao deixa aparcado. Está claro que era un visionario, non? O tipo moi vai publicando columnas para cobrar do ABC ou do periódico de turno, e pois cando xa está un pouco olvidado esta columna, pois anos máis tarde, como estás falando do bosque animado, publico nun libro e pista, visionario total, non? Claro, e o que fai sobre todo é reaproveitar. Nunha crónica di que leva unha vida de lebre, que nunca para, ten tantos compromisos que non pode parar. Hai unha anécdota que contan del que traballaba nun xornal de cronista parlamentario e nese momento estáse dando un discurso importante dun dos políticos da época, que é Eduardo Dato, e chega o director do xornal e a Venceslao veo na cafetería e dille, oye, que faz aquí? Estaba escribindo para outro periódico, non estaba nin para este, estaba, oye, que está falando de Eduardo Dato. E el di, Eduardo Dato non ha sido presentado a ese señor, sabes, en plan, que me estás contando? Recordaba un pouco tamén a Julio Camba, que é un gran escritor que tamén escribiu na ABC daqui de Vilanova. Julio Camba é moi coñecido sobre todo polas súas crónicas de viaxes, e as malas linguas incluso din que moitas das viaxes que el convirte en crónicas que non as fixo, que estaba na casa, desde a casa escribía. Entón, a Venceslao pasaballe isto, que como tiña tantos compromisos, era en plan, a ver de que escribo hoxe, e di que ás veces que tiña ideas para novelas que tiña que acabar mal vendendo na prensa escrita, porque non teño ni idea, pues isto que tiña para unha novela, pues solto. Non sei se foi o caso del bosque animado e de algún outro caso. Bueno, xa por ir acabando, gustaríame facerche unha última pregunta relacionando con Rianxo e a publicación. Se nos podes comentar un pouco a relación que tiña Venceslao con Rianxo, ou máis en concreto con Castelao. E aparte hoxe que é o Día de Galicia, no? Castelao un dos referentes do galeguismo, pois nada, un tipo tan de dereitas como Venceslao, un tipo tan galeguista ou de esquerdas como Castelao, eran moi amigos. Eran tan amigos que Venceslao lle dedicou varios dos seus libros a Castelao. Castelao fixo algúns dos debuxos das portadas dos libros de Venceslao. Na Fundación Venceslao podemos ver caricaturas que Castelao lle fixo a Venceslao, outros debuxos
Castelao. Curiosamente, na correspondencia que hai na Fundación non vexo nada con Castelao, pero por como trata Venceslao a Castelao, vese que eran moi amigos. Venceslao foi redactor xefe dunha publicación en Madrid, contratou a Castelao para facer unhas estampas de cego maravillosas. En 1915, nunha das crónicas, di que se houbera que facer unha estatua sobre a raza galega, tanto no físico como no moral, pois poderíase representar perfectamente a Castelao. Esa era a imaxe tal que tiña Venceslao de Castelao. Durante a República no 31 acaba escribindo outra crónica onde di que Venceslao é un dos políticos, onde di que Castelao é un dos políticos máis sinceros que hai no Parlamento. Venceslao está ali como político, di que é un dos grandes caricaturistas a nivel de España. Acabou comparando con Gandhi. Quería acabar aquí cunha cita precisamente onde, cando el o compara con Gandhi, di que Castelao pois que se rió como unha caricatura ridículamente exagerada. Sin embargo, hay algo de cierto: su bondad, su pureza, su sobriedad, la obsesión con que ama la tierra que le ha visto nacer, un amor donde concluyen todos los otros y que él prolonga en su pensamiento más allá de la vida. Pues isto era tamén o amor, ¿no?, case que profesaba Venceslao por Castelao, e a admiración que sentían o un polo outro. Eu teño que dicir tamén que hoxe che teño que admirar, porque fixe un atraco trendoche aquí de copresentador para darme introducción. Era un día de praia, era un día igual para estar disfrutando, facendo outras cousiñas. Entonces teño que pensarme se che dedico algún libro no futuro, primeiro no que escribir. Entón, eso, sobre todo agradecerche que esteas aquí, e a vos tamén a estas horas, que teño que dicir que outro ano, pois, na Feira do Libro, pois, que teño que pensar mellor, porque inaugura a Feira do Libro Suso de Toro, e acabamos nós, non? Entón... Estamos no nivel. Bueno, por ir acabando, ademais, falando de Castelao, con esta presentación tan movida, con intrusos e demais, nada, empezamos agradecéndovos por vir aquí este día a última hora. Nada, para acabar, por un aplauso a Óscar, e agradecerlle a súa bondade nas explicacións ás preguntas. Moitas gracias. Gracias por todo.